Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos ca información. Hoxe é luns, día 29 do mes de setembro, a piques de rematar este mes, pois lleximos a falar de novas da actualidade municipal, tanto na radio como na televisión de Cerceda, donde comenzaremos por falarlles de Cerceda Tapea, que se presentaba a pasada semana e que esta fin de semana que ven se vai a celebrar. Saberemos en que consiste e como é. Tamén recordaremos que esta fin de semana se retoman os sábados de baile, en concreto o próximo sábado, día 4. Sigue habendo plazas para renovar o DNI en Cerceda. Tamén sigue estando o plazo aberto para xustificar as axudas municipais para a escolarización, aquelas que lle foron concedidas. Recordamos que o programa de conciliación Bos Días Cole está funcionando e se alguén quere sumarse pode utilizalo, e que tamén recordamos o que aconteceu esta pasada fin de semana, donde uns 250 veciños disfrutaron da excursión ás Rías Baixas. A ITV de Maquinaria Agrícola estará o mes que ven en Cerceda e falaremos do programa de envellecemento activo que leva a cabo o Concello de Cerceda, que imos a repasar. Falamos tamén do acontecido este pasado domingo onte na antigua estación de Queixas Londoño, onde se centrou, onde foi a chegada de todas as probas desa segunda carrera Camiños da Vía Verde que organiza a Diputación. Por último, nos deportes, repasamos os resultados da fin de semana dos nosos equipos con algún derbi incluído e pecharemos co tempo. As previsións para mañán son de tempo anticiclónico. Como decíamos ao principio, o Concello de Cerceda organiza en colaboración con varios establecementos de restauración e cafeterías do Concello unhas xornadas de degustación de tapas que serán os días venres 3, sábado 4 e domingo 5 de outubro, decir, esta próxima fin de semana. Hai máis de 10 locais participantes. En concreto, o venres comenzará as tapas, comenzará, en este caso, Cerceda Tapea, comenzará venres dende as 7 da tarde ata as 10 da noite. Venres de 7 da tarde a 10 da noite. O sábado xa haberá o mediodía, dende as 12 de mediodía ata as 3 da tarde, e tamén pola tarde e noite de 7 da tarde a 10 da noite. Por último, domingo, só é de mediodía, dende as 12 ata as 3 da tarde. O precio por tapa é de 2 euros por tapa. Os locais participantes son a Taberna, Estación, o Estanco, o Parque, Tío Pepe, a Tella, Golán, Morriña, o Panadeiro, Orlando e Barpallas. As persoas interesadas en participar, ademais de degustar estas exquisitas tapas, poderán tamén obter premios a través dos rascas con premios sorpresa, tamén da participación nun sorteo no cal se pode entrar presentando un cartón selado en 3 dos locais participantes. O sorteo levarase a cabo ao longo da semana seguinte deste evento e se publicarán os gañadores a través das redes sociais do Concello e a través nosa da Radio e Televisión Municipal, facendo entrega ás persoas premiadas o venres 10 de outubro ás 8 da tarde no Salón de Plenos do Concello. Poden participar ou poden encontrar no propio cartel que xa está exposto en moitos lugares, poden encontrar as tapas e os diferentes locais. Entre estas tapas poden comprobar a exquisitez. Hai tapas de tacos de carrilleiras, raxo con salsa de queixo, cachopín de rubia galega, bacallao con patacas, o sal, arroz con albóndigas, pulpo a feira con puré, aliñas de polo ao Perú, tostas de rixóns con queixo, pan bao con perdiz en escabeche, picetas con crocante ou tosta de centola, entre outras. Hai, ademais, máis tapas que non vamos a enumerar, pero que sí que están no cartel. Así que unha interesante iniciativa, Cerceda Tapea, que será esta próxima fin de semana, venres, sábado e domingo, e que ademais de disfrutar das tapas, poden incluso gañar premios participando. Máis temas, falámoslles dos sábados de baile, xa a partir deste mes de outubro, que comeza esta semana, tamén comeza de novo a actividade sábados de baile, que se engloba tamén dentro do envellecemento activo. Sábados de baile, este sábado que ven, será a primeira das sesións que se retoman despois do parón do verán,
e será este sábado a partir das 7 da tarde ata as 10 da noite, no edificio do Museo do Mocho, no local social, para todos aqueles que queiran disfrutar da música e da socialización e de pasalo ben. Este sábado, no local social no edificio do Museo do Mocho, en Cerceda, de 7 da tarde a 10 da noite, vai a estar o dúo Marineda. Será o encargado de poñer a música. E logo, tamén, no próximo mes de outubro, pois haberá outra sesión de sábados de baile o sábado 18 co dúo Mar da Vila. No mes de novembro haberá outras dúas sesións e no mes de decembro haberá outras dúas sesións de sábados de baile. Tamén falamos da renovación do DNI, insistimos nelo porque se vostede quere renovar o DNI pode facelo aquí no noso concello sin ter que achegarse a Coruña, por exemplo. Incluso tamén se queren poden renovar ou tramitar o pasaporte. O xoves día 9 de outubro, o xoves da próxima semana, estarán en Cerceda unha unidade móvil da Policía Nacional para realizar a renovación do DNI en Cerceda ou, se precisan, como decíamos antes, tamén o pasaporte. Xa se pode pedir cita na Policía Local na planta baixa do Concello de Cerceda. Aí daránlle hora para o xoves día 9 de outubro renovar o DNI en Cerceda. Tamén indicacións de cales son os requisitos que precisan. Decirlle tamén a modo informativo que voltarán a estar no noso concello o día 3 de decembro. Tamén estamos en plaza agora para xustificar as axudas que deu o concello para libros de texto e material escolar. Decir que están publicadas as resolucións definitivas, foron concedidas 150 axudas para material escolar, libros de texto ou vestuario básico. Agora as persoas beneficiarias teñen ata o día 13 de outubro, de plazo para presentar no Rexistro Xeral do Concello na planta baixa ou pola sede electrónica a documentación xustificativa do gasto realizado. Insistimos que se non o fan neste plazo ou non o xustifica, non terán dereito a recibir esta axuda. Poden facelo por rexistro na web municipal www.cerceda.es ou cerceda.org ou a través da sede ou a través, do rexistro presencialmente na planta baixa do Concello polas mañáns. Se teñen algunha dúbida, tamén poden chamar ao 981 68 60 68. E tamén comenzou o programa Bos Días Cole, co comenzo do curso, e falamos deste programa de conciliación que tamén organiza o Concello de Cerceda dende xa fai varios anos e que este ano se estendeu tamén o Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva. En total, pois hai ao redor de uns 50 participantes, hai 44 pois no Colexio O Cruce de Cerceda e uns 8 no Colexio da Silva. Todas as persoas solicitantes ou que solicitaron este servicio tiveron plaza e se alguén quere sumarse pode facelo aún, sabendo que hai modalidades de todo mes, semanales ou de xeito periódico. En este caso xa comezou a funcionar, no Colexio O Cruce empeza a 7:30 da mañán ata as 9:30 e no Colexio da Silva de 7:30 ata as 8:45, é dicir, cando comence o curso, as clases lectivas. Durante ese tempo poden estar facendo actividades con monitores ou incluso almorzar. Se alguén quere ter máis información, poden poñerse en contacto cos servicios sociais do Concello no 981 68 60 68 ou achegándose á terceira planta da Casa do Concello. Este pasado sábado tivo lugar esa viaxe ás Rías Baixas. Unhas 250 persoas do Concello se desplazaron ás Rías Baixas, en concreto a Vila García de Arousa, o Grove e Sanxenxo, para disfrutar de unha excursión que especialmente pola mañán foi máis agradable, pola tarde o tempo, as inclemencias do tempo quixeron impedir que se disfrutara completamente esta excursión. Si ben se tiveron oportunidade pola mañán de pasear por Vila García de Arousa e pola feira, tamén polo Grove e incluso por Sanxenxo. Logo, o xantar, que foi a base de marisco, pois se pudo disfrutar del en barcos que foron, en este caso catamaráns, pola ría de Arousa. Os veciños en xeral quedaron contentos, sobre todo porque puderon disfrutar, a pesar do tempo que foi malo pola tarde, de todo o que se organizou por parte do Concello, unha subvención
de prácticamente o 50% desta excursión por parte do Concello, e de todas as edades veciños de Cerceda se achegaron este sábado pasado a disfrutar desta excursión. Máis temas, agora falámosles da ITV de maquinaria agrícola, porque decímosles, ou lles informamos, que se están pendentes de pasar a ITV da súa maquinaria agrícola, un día máis lles decimos que van a estar en Cerceda, nos aparcamentos superiores do Parque Acuático, no Acevedo, e van a estar dende o día 9 de outubro ata o día 21 de outubro, do 9 a 21. En horario de mañán e de tarde. Agás algunhas excepción, por exemplo, o día 10 só estarán en horario de mañán. Tamén o día 17 estarán en horario de mañán. Se alguén quere pedir cita, pode facelo no teléfono 981 92 80 80 ou a través da súa páxina web sicitv.com no apartado de cita previa. E se antes falábamos do programa de envellecemento activo, o Concello de Cerceda continúa co seu programa de envellecemento activo, unha iniciativa que ten como obxectivo mellorar a calidade de vida das persoas a medida que envellecen, e para iso se están desenvolvendo actividades como talleres de memoria, ximnasia de mantenemento, formación de novas tecnoloxías, obradoiros, os xa tradicionais sábados de baile, así como a celebración de datas especiais como o Antroido ou a Nadal, diferentes excursións culturais dirixidas a persoas de todas as edades, especialmente a xente maior. A finalidade principal deste proxecto é promover a saúde física e emocional das persoas maiores, favorecendo a súa vida social e fortalecendo a súa autonomía. O Concello de Cerceda aposta así por unha estrategia integral que combina o exercicio físico, a promoción de hábitos de vida saudables, a atención á saúde mental e a participación social. No mes de outubro, ademais, coincide en que van a comenzar moitas destas actividades. Dende a Consellería de Benestar Social, que dirixe Catrina Queijo, destácase a importancia deste tipo de iniciativas, afirmando que queren que os veciños maiores de Cerceda se sintan activos, acompañados e formen parte da vida do Concello. O envellecemento pode e debe ser unha etapa chea de aprendizaxes, relacións sociais e benestar, e dende o Concello teñen pensado seguir traballando para facer isto posible. Nesa mesma liña, Cerceda colabora tamén co Sergas a través de 2 programas de especial interese para a veciñanza maior, como son o programa de Aloumiños e o programa Xanela Aberta. Trátase de iniciativas que buscan acompañar as persoas a reforzar a súa saúde e tamén a mellorar o seu benestar no día a día. Máis temas, a antigua estación de Queixas Londoño, no noso Concello, foi onte o epicentro da segunda carreira Camiños da Vía Verde. A antigua estación de Queixas, aí se centrou o que foi ao final das diferentes carreiras. En concreto, ali culminou a carreira central, os 11,5 km, que partiu da Pontraga en Ordes, e a andaina de 6 km que saiu dende a parada de Gorgullos, de Entordolla, ata o albergue, ata a antigua estación de Queixas. Decir que a liña de ferrocarril, e que na actualidade se recuperou como itinerario peatonal e ciclista, tamén foi escenario idílico para disfrutar nas categorías escolares, onde foron moitos os participantes. Estivo organizado todo pola Diputación da Coruña e foron 740 inscritos ao final, todo un éxito con 740 inscritos, unha alta participación. Dende o Concello, o responsable de Deportes, Óscar Golán, disfrutou tamén e quixo realizar unha tranquila camiñata na mañán, que foi fresca pola mañán, pero despois se volveu soleada nun ambiente deportivo e familiar en moitos puntos da xornada. O vencedor xeral foi Amador Pena na categoría absoluta con un tempo de 40 minutos e 21 segundos. O resto do podio estivo moi disputado. Quinto resultou incluso o campeón mundial europeo de triatlón, o ordense Iván Raña, que ten raíces aquí tamén no noso Concello. Na categoría femenina, Sandra González, da Escola Atlética Lucense, se proclamou campeona con unha marca de 42 minutos e 54 segundos.
Pois nos deportes agora de resultados da fin de semana dos nosos equipos nos imos co fútbol e nos imos ca primeira categoría Galicia, donde o Queixas perdeu no desconto. Racing San Lorenzo 3, Queixas 2, partido disputado onte pola noite en Santiago, un Queixas que comenzaba o partido de maneira moi positiva con un 0-2, se adiantaba o Queixas no marcador, o descanso chegaban con 1-2, iba por diante o Queixas no marcador. O equipo de Santiago empataba durante a segunda metade e cando xa o resultado iba a ser empate a 2 tantos, chegaba o tanto de penalti moi discutido no desconto, xa pasaban 3 minutos do tempo regulamentado e se levaban os 3 puntos, quedaban os 3 puntos en Santiago. Incluso hubo algunha expulsión nos minutos finais, en este caso polas protestas, debido a especialmente o clube as queixas pola arbitraxe que en este caso prexudicou o Queixas especialmente nos últimos minutos e na segunda mitade. Unha mágoa porque tiña o partido o equipo de Pablo prácticamente gañado, incluso empatado xa no desconto, pero ao final ese penalti discutido no desconto, mellor dito, facía que non sumase ningún punto o equipo do Queixas. En canto a terceira categoría Galicia, tiñamos un derbi municipal, un derbi do concello entre o Atlético Cercedense e o San Martiño, que se disputou onte ao mediodía no Roxo. Moi disputado o encontro entre estes dous equipos que chegaban ao descanso con empate a 0 tantos, con poucas oportunidades e con dominio alterno, aínda que o Atlético Cercedense se estaba impoñendo pouco a pouco, e chegaría o gol do Atlético Cercedense por medio dun penalti que transformaría Lucho. Pero pouco despois un penalti a favor do San Martiño era errado polo San Martiño e incluso despois máis adiante tamén o Atlético Cercedense fallaba outro penalti, 3 penaltis, un convertido e ao final 3 puntos para un Atlético Cercedense que se coloca na parte alta da clasificación e vencía no derbi do Concello por 1-0 a un partido disputado co San Martiño. E o Rodís conseguía un punto fora da casa que lle sabe a pouco porque tiña tamén o partido prácticamente gañado. Carral B 3, Rodís 3 foi o resultado. Empezaba mal o Rodís, perdendo 2-0 o descanso, pero despois daba a volta o marcador, cos tantos de Ryan, de Alejandro e de Óscar, púñanse por diante 2-3 e ao final o equipo do Carral B empataba o partido nos últimos 10 minutos do encontro. En canto ás categorías de base do Atlético Cercedense, os xuveniles conseguían a súa primeira vitoria na casa de máis contra o Liceo de Monelos. Atlético Cercedense Xuvenil 2, Liceo de Monelos 2 na Liga de Primeira Galicia, con xa o descanso chegaban vencendo por 2-0 con tanto de Diego e de Samuel. No fútbol de veteranos, na segunda división de veteranos, Cerceda 0, Barallobre 0, e Teixeiro 1, San Martiño 1, co tanto acadado por Marco. Na segunda B de veteranos, Rodís 2, Xuventude Latino 1, con tantos de Jorge e de José Ángel. Xa rematamos que as previsións do tempo para mañán. Imos a ter unha semana semella que de anticiclón. Mañán, que será ademais o último día, o derradeiro día de setembro, Galicia entrará dentro da influencia anticiclónica. Así mañán o ceo vai a estar despexado, con presencia de algunhas nubes altas que non impedirán o paso do sol. Pode haber unha néboa matinal e as temperaturas van a descender ás mínimas lixeiramente. Decir que en canto o vento vai a soprar frouxo do nordés, que pode ser moderado no litoral norte. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe, nada máis. Gracias pola súa compañía. Mañán voltamos. Saúdos na radio, onde está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na televisión Manuel Eirís, na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.